Bueno, hai unha anterior, pero total é a presentación, non sei por que se pon caprichoso o aparato. Bueno, eu conocín a Pepe porque era un mito xa nas súas batallas pola dignificación do traballo no rural, e os seus traballos que foran concretamente pois os de facer un núcleo de raza vianesa, aquelas actividades que tiña de vender, de criar bois para vender ao País Vasco, o sea, vamos, foi un dos primeiros en todos os aspectos. Entonces, bueno, pues convidámoslo na segunda reunión de outono, como esta que tuve na terceira. Na terceira ou na cuarta, xa non recordo, foi no ano 2017 que a fixemos en Allariz, pois convidamos a Pepe a que fixera unha presentación moi breve, porque realmente dábamosles un cuarto de hora a xente para que fixera. E, bueno, pois isto é o que nos trouxo. Son Pepe Cima de Vila, Concello de Montederramo, e teño unha explotación ecolóxica de vacas de carne. Xa naqueles tempos estamos falando de ecolóxica. Todo el ganado autóctono de raza vianesa en pureza. E, bueno, unha zona con limitacións especiais ligadas á altitude, á fertilidade do solo, secas, despoboación, etc. O sea, se daquela había problemas hoxe, en moitos sitios, aínda que non é exactamente o caso de Montederramo, pois hai máis. Por exemplo, eu mañá vos facer uns comentarios sobre os casos da fertilidade do solo, esas limitacións que hai. Aínda acabo de facer unha foto dunha zona onde se ve unha planta, un rumes, unha carvea, que é un indicador de toxicidade de manganeso. O sea, quere dicir que hai moito manganeso e que falta magnesio e que falta calcio. Esta, non? Bueno, isto era para poñernos un pouco no contexto onde estamos, lugar onde aquí estamos, o que é Montederramo, e o entorno no que nos asentábamos. Isto é unha foto feita no mes de setembro, xa digo, do ano 2017, bueno, eso era o que temos, o que era naqueles momentos, e sigue sendo, pois, un pouco Montederramo. E aí temos a Pepe, os que non o conocerades, pois aí está nunha zona alta. Eso xa creo que é unha finca que pertenece ao Concello de Queixa. E hai unha cousa moi importante que aprendemos de Pepe nestas zonas, é que xa estudios que se fixeran no marco da Curra dentro dos programas de investigación de Mabegondo, e era estudios sobre a utilización da vegetación espontánea do monte, non? A vegetación espontánea nestas zonas que teñen problemas de altitude, de seca no brao, etc., de falta de fertilidade, que os animales dispoñan e se saiba aproveitar esa vegetación espontánea, o sea, de pastos non mellorados. Concretamente, mañá falaremos de como mellorar todas estas, ou vamos, como facer máis productivos, non sei se chamarlle mellorar, pero máis productivos dos pastos desta zona con estas limitacións especiales. E, bueno, aí xa digo, os que non o conocerades, pois aí tedes unha imaxe de como era Pepe, unha persona, pois, ademais do máis agradable, locuaz, e xa digo, moi simpático. E, bueno, o tipo de animales con que el traballa e no medio no que el traballa. Vemos unhas zonas, pois, xa máis empredecidas, e vemos outras zonas onde a base da utilización, sobre todo nas épocas en que os animales teñen menos necesidades ou hai limitacións polo clima, como é o caso, pois unha raza rústica de calidade, de bastante gran formato, etc., moi adaptada a estas condicións de terreno que temos aquí, como é a raza vianesa, como poderíamos falar da caldelá, mesmo da cachena, e, bueno, outras que temos por aí. A explotación é o típico o que empeza a ser o típico de aquí: superficie dispoñible, 150 hectáreas, das que 110 son propiedade e o resto é alugado, localizadas en 3 concellos, outra non está nunca todo xunto, Montederramo, Queixa, Parada do Sil. E, bueno, xa naquela época
en fin, dentro da desfeita xeral que había, sobre todo na provincia de Ourense, algo que está moi ligado tamén ao tema dos incendios, pois que nesta zona aínda a gandería se mantén e afortunadamente sigue se mantendo e esperamos que se manteña aínda máis na medida en que isto vaya mellorando os conocementos e as formas de xestión. Dice, afortunadamente non estamos solos, porque hai moitos sitios onde os gandeiros se aburren porque quedan solos. Recursos hai moitos, aquí é unha zona que hai moitísimos recursos, porque xa me dirás en que zonas de Galicia ou incluso de España se dispón de 150 hectáreas ou de 110. O sea, aquí a terra non é o problema é que na traballa e como. Xa digo, a disponibilidade de terras é boa, creo que sigue sendo verdad. O rebaño era, naquel momento, 78 vacas adultas, tiña 6 touros, entre cría e recría, o sea, vacas, touros, en fin, xatos, vacas non adultas ou xuvencas non adultas, estaba sobre 200 cabezas, e tamén estaba facendo bois para arrastrar pedras no País Vasco e tamén bois de carne. Nese momento, no ano 2017, pois estaba a cebar 18 e, sobre todo, cría en pureza. Os pastos e o clima, os animais pacen en prados e pastos arbustivos. Xa digo, a utilización do pasto arbustivo é moi importante, e aquí temos aquí ao lado, cerca está Col do Soro, que traballou moitos anos no Serida, tamén en Mabegondo, veterinario, e que nos podería falar largo e tendido pois dos efectos que ten o consumo de pasto arbustivo na mellora en fin, concretamente pois para combatir certas deficiencias, etcétera, e certos aportes que son importantes á dieta dos animais. A mudanza climática, estamos nunha zona fría, como podemos observar, non? O sea, como podemos comprobar hoxe. Nos fixemos esta reunión nesta época, porque, bueno, daquela xa en Monte do Ramo frío non vai facer, pero, bueno, equivocámonos algo. E dice, entonces, cada ano afecta máis a seca. E, claro, ten que facer, frente a esa seca, pois, naquel tempo, además, estamos falando de anos en que había bastante seca, temos que facer novas infraestructuras para o suministro de auga. En total, tiña construídos 13 pozos. O rebaño era ese que estaba na zona máis alta, cando se fixo a foto. A parte deso que vemos utilizado, hai posibilidades de utilizar tamén e traballar nesa zona de Matogueira que vemos aí. É unha zona que é perfectamente recuperable como para formar parte da dieta deste tipo de animais, o sea que están adaptadas a ela e, bueno, ben se ve como os tiña, como era a calidade do gandeiro. E, bueno, como afecta a seca do verao nunha zona como esta, por eso mañá falaremos, vainos falar Juan Valladares do que son as leguminosas biodiversas e as posibilidades que hai de mellora deste tipo de non sei se chamarlle mellora, porque senón igual teño que discutir con Toupa, que xa quedamos antes de que non había conflicto, non? Pero, bueno, quero dicir que se pode alargar a estación de pastoreo e a cantidad de forraxe producido na mesma superficie. Volvo a decir, e senón, despois Coldo pódeme contradecir, da gran importancia que teñen os pastos arbustivos e tamén a posibilidade de practicar neles cando se escapan. Eu creo que sería unha práctica moi recomendable en toda esta zona que temos por aquí, cando un pasto se escapa, pois poder facer un desbroce mecanizado, pero non se trata de facelo todos os días, nin cando medra un pouco, senón de, ao mellor, cada 2, cada 3 anos, etcétera, pois para manter estas superficies así que, xa digo, son moi importantes na dieta dos animais. Tamén as instalacións de manexo, para traballar con este tipo de animais nese número e en sitios tan diversos, pois hai que ter instalacións que se permitan traballar con seguridade, como esa manga que vemos aquí, que ademais é unha manga móvil que se pode transportar dun sitio a outro,
ainda que non é cómodo, o sea, porque hai que montar e desmontar. E aí tiñamos unha foto dunha parcela, xa digo, era a época máis desfavorable do ano, porque me parece que era o mes de setembro, máis ou menos, e estaba creando os futuros bois. E, bueno, pois moitas gracias pola vosa atención, esa era unha foto final do rebaño, que me parece que estaba nunha parcela que debe estar sobre 1.200, 1.300 metros de altitude. Quero dicir, este tipo de gandería, facendo inteligentemente, como facía o Pepe, etcétera, etcétera, eu creo que en zonas como esta sí que ofrecen un futuro importante. Nunha reunión que tuvemos tamén hai uns meses, noutra zona outro mosteiro do Císter, ou cerca dela, en Samos, pois, xa non sei o que iba a dicir, bueno, foisemos santo ao ceo. Sí, do futuro, de que sí, é moi importante, é esencial, non? Entonces, víamolo que, sobre todo para reducir as cantidades de biomasa, manter eso así, aínda que despois se poida axudar con queimas, con desloces mecanizados, etcétera, etcétera, pois esa é, desde o meu punto de vista, a gran lección. Eu creo que todo eso que acabo de decir está sintetizado en poucas frases e en poucas fotos, con toda aquel labor que fixo o Pepe. Bueno, gracias pola vosa atención, pero para Pepe, non para mí.